Non todo son boas novas. Como vedes, esta Camponotus herculeanus morreu. Non sei exactamente o motivo, a teño baixo as mesmas condicións que as demais, que están bastante ben. Incluso se vistes en anteriores vídeos, están poñendo ovos, están nacendo novas formigas, pero bueno, esta en concreto non puido sobreviver. Si é certo que estivo facendo bastante calor estes días, nunca lle faltou auga, ten de sobra, e todo necesario. Tiña xustamente unha larva coa mesma coa que chegou, creo que chegou aproximadamente fai un mes, e tampouco houve máis evolución nin tampouco puxo ovos, entón non sei se xa o problema estaría de principio, non? Esa larva puxena para ver se consigue adoptar unha Camponotus ligniperdus, que por agora parece que sí. Anda con ela para diante e para atrás, pero polo menos non nin a comeu, nin a deixou de lado, así que, bueno, a ver se polo menos esa que naza, pois, que teña unha vida coa outra raíña. Así que nada, xa vedes, isto a veces cara e cruz de todo isto.